Vez máis, señorías, créanme que o fago con pena, teño que empezar a miña intervención denunciando o total desprecio do presidente da Xunta con este Parlamento do que leva desaparecido máis dun mes no medio dunha pandemia sen precedentes. Unha crise que, ademais do gravísimo coste en vidas humanas, estamos os últimos datos, 547 persoas falecidas, as que nunca esqueceremos, as que lle enviamos tamén o afecto ás súas familias, pois que, ademais deste coste en vidas humanas, afecta dunha maneira moi clara o ámbito sanitario e económico e tamén está menoscabando a saúde democrática desta Cámara, que está neste momento manipulada por un Partido Popular que usa a súa maioría como unha trituradora, que retorce o regulamento o seu antollo para atrasar con total descaro a comparecencia de Feijóo, unha comparecencia que o BNG e o resto dos grupos desta Cámara reclamamos desde hai semanas. Un Feijóo que escapa do Parlamento mentres se prodiga na televisión de Galiza, convertido pois nunha sorte de telepresidente que pensa que Galiza se pode gobernar desde unha pantalla de televisión. Fíxense, desde a declaración do estado de alarma, o 14 de marzo, o señor telepresidente compareceu 21 veces na TVG e só unha vez no Parlamento de Galiza. 21 comparecencias na TVG, unha comparecencia no Parlamento de Galiza. Esta é a concepción da democracia que ten o señor Feijóo. E veñen moi ao caso as palabras do seu xefe de filas, Pablo Casado. Decía: nos resímenes bananeiros estílase a propaganda pública en televisión para culto do líder, pero nas democracias parlamentarias as mensaxes á nación diríxense desde os congresos. Pois ben, se seguimos a doutrina Casado, Feijóo actúa como se estivese nun réxime bananeiro cando sustitúe o Parlamento por roldas de prensa implantando o seu particular aló presidente. E non lles bastou con iso, con seguir utilizando os medios públicos como unha canle particular de propaganda, sino que tamén están maniatando a labor de control e de impulso dos grupos parlamentarios. E fano cando meten nun caixón unha iniciativa para solicitar a comparecencia de Feijóo que facemos os grupos da oposición, mentres se tramitan con toda celeridade as propostas do Goberno. Isto fixo que onte rexistráramos unha queixa na presidencia da Cámara e, desde logo, parécenos unha actitude inaceptable que roza a vulneración de dereitos fundamentais. Nós, desde logo, esperamos que canto antes este Parlamento recupere toda a súa actividade e de impulso. Está claro que imos chegar tarde porque non son tempos para desprezar a man tendida que se ofrece a favor de Galiza e que o fagan única e exclusivamente por mero oportunismo político. E, señor conselleiro, a verdade é que a súa comparecencia consistiu nunha especie de remix de roldas de prensa que xa fixo o señor Feijóo, por certo ausente neste Parlamento ao longo destos días. Veu a recontarnos o que xa está contado en sucesivas roldas de prensa. Eso sí, falounos de algo co que estamos de acordo. Dixo vostede que é importante que non se fagan trampas cos recursos dispoñibles. Pois pedímoslle á Xunta que tampouco faga trampas, porque non poden vender como axudas extraordinarias aos concellos o reparto de fondos de cooperación local. Pídolle que prediquen co exemplo. E tamén lle reclamaría un pouco de realismo e cero triunfalismo, señor conselleiro, porque coa crise tan importante que estamos vivindo, veu vostede aquí a decirnos que o Goberno galego fai todo requete estupendamente e que non hai, parece, que ningún problema. E dixo algo que, non sei, ou foi un lapsus ou o sitúa vostede na estratosfera. Permíteme que llo diga, porque díxonos que Galiza está mellor preparada e con consecuencias menos malas. Eu, de verdade, creo que todos e todas nos alegramos de que en Galiza a incidencia do COVID-19 fora menor que noutros territorios, pero creo que iso tivo máis que ver con cando chegou o virus ao noso país, con que iso se fixo, que as medidas de contención se tomaron, por o tanto, nun estado no que a curva estaba máis baixa, en que temos unha situación
demográfica de dispersión moito máis potente e non coas decisións que tomou a Xunta, que en todo caso no pasado foron moi equivocadas, como recortar na sanidade pública, e iso provoca problemas de futuro. E tamén me sorprende iso despois de que coñecéramos onte os datos da EPA que nos di que en Galiza se destruiu máis emprego que a media do Estado e que temos unha situación principalmente preocupante entre o emprego xuvenil. Polo tanto, señor conselleiro, non sei que foi no que estamos mellor, porque desde logo non sei se lle pode decir aos 200.000 autónomos e autónomas que non reciben ni un só euro de axuda directa pola Xunta de Galiza, o único que hai son créditos, non hai axudas directas, mentres outras comunidades sí que o fan. Non sei se lles pode decir a esos pequenos e medianas empresas do noso país que grazas non a ser os campeóns dos recortes do señor Montero, os alumnos aventaxados do señor Montero, lles vai ir mellor nos seus negocios. Nós, desde logo, pensamos que estamos ante unha situación excepcional que require medidas excepcional e que tamén reclama que haxa grandes acordos de país e que articulemos unha resposta galega frente ao COVID-19. Teño a sensación, xa a tiña antes, volvo a ter despois da súa intervención, de que Feijóo e o Partido Popular están máis cómodos nun modelo centralista no que Madrid decide, porque prefiren criticar o Goberno central que responsabilizarse do futuro do país. E equivócanse cando defenden un centralismo que xa demostrou a súa ineficacia, equivócanse o Goberno central e tamén Feijóo cando na desescalada, por exemplo, non apostan por facelo a un nivel comarcal, porque iso vai a crear problemas sociais e económicos importantes neste momento, vai nos a dar disparates como que alguén que vive en Padrón ten a súa familia en Pontecesures, non vai poder ir a visitala, pero sí poderá visitar Santiago de Compostela ou Fisterra, e vai a xerar dinámicas que desde o punto de vista social e económico non teñen sentido, como aplicar as mesmas medidas de contención nas Neves ou en Valneriz Balneario como en Vigo. E tamén se están equivocando cando xeneran falsas expectativas, porque é evidente que as medidas de desconfinamento non significan que o virus desaparecera e que son necesarias medidas que nin impulsa o Goberno central nin impulsa a Xunta de Galiza, como é o uso obrigatorio de máscaras e o seu reparto gratuito. E tamén permítame decirlle que se están equivocando no ámbito económico, porque está claro que poder subir a reixa dun negocio non significa que se vaya a reactivar dunha maneira directa o consumo e a economía. Preocúpanos moito a situación dos traballadores e das traballadoras e tamén das persoas autónomas que van pasalo mal, porque precisamente van a abrir a reixa e se non hai as medidas de apoio e de protección necesarias, non van a ter ingresos para poder facer sostibles os seus negocios. E por eso, conselleiro, volvemos a pedirlle que a Xunta active axudas directas, porque non sabemos por que un autónomo galego ten que ter menos axudas do seu goberno autonómico que os que pode ter un autónomo, por exemplo, en Cataluña ou en Valencia. Tamén creemos que se equivocan cando non poñen as garantías suficientes para que a volta ao traballo se faga para que non haxa risco para a saúde dos traballadores e das traballadoras. E, desde logo, estamos nun momento, señor conselleiro, no que creemos que os gobernos non deben de equivocarse, sino que deben acertar, porque que acerten é algo que nos interesa a todos e a todas polo ben común. Por iso nos estamos coa man tendida para colaborar. Seguimos insistindo, man tendida para que haxa un plan de desconfinamento adaptado á realidade galega e pactado no Parlamento. E creemos que o Goberno ten que facer os seus deberes para que o desconfinamento en Galiza teña éxito e que non botemos por terra todo o que con tanto sacrificio e esforzo conseguimos entre todos e todas nestas semanas. Por iso pensamos que hai que adaptar o orzamento a unha nova realidade. Un desconfinamento seguro require que haxa test masivos para poder realizar a toda a poboación. Require plans de rastrexo, require medidas de protección moi específicas tanto para o personal sanitario como para o personal de residencias como para o personal de centros de maiores ou outros grupos de riscos. E sabemos que non se ten feito ben nesta materia. Onte mesmo protestaba o personal sanitario porque non ten equipos de protección suficientes. Pensamos que hai que habilitar medidas como establecer o reparto gratuito de máscaras, porque eso vai ser
clave que se utilicen máscaras nestas primeiras fases de desconfinamento. E, sobre todo, señor conselleiro, creemos que é necesario un apoio extraordinario á economía, aos traballadores, aos traballadoras, aos autónomos e as autónomas ou a sectores como a cultura. E eu sentino como a vostede noutra galaxia vindo a decirnos que uns orzamentos pensados nun contexto no que non había unha recesión económica están adaptados e pensados para poder enfrentar unha crise que o que nos din todos os expertos e expertas é que vai a ter un impacto maior que o que tuvo a crise do ano 2008. Os orzamentos están desfasados, presenten unha nova proposta ante esta Deputación Permanente para adaptalos a esta realidade. E temos que pensar no futuro, na reconstrución económica e social. Por iso nós, desde o BNG, seguimos insistindo que fai falta un gran acordo de país para abordar a reconstrución económica e social de Galiza que aproveite toda a potencia que ten a nosa sociedade e que se base en 5 principios. Un, e que temos que ter unha inversión pública potente, cunha gran capacidade, ademais, de intervención desde o ámbito económico para poder desenvolver aqueles sectores productivos que ten o noso país onde temos capacidade, porque temos capacidade para poder facelo. Hai que facer unha aposta estratégica pola ciencia e o coñecemento. Hai que fortalecer os servizos públicos, nomeadamente a sanidade e os servizos sociais, e tamén temos que ter presente que hai unha dimensión que é a dimensión do cambio climático e da crise que hai de modelo productivo que ten que estar presente de cara ao futuro. Remato, señor presidente, desde o BNG estamos por sumar esforzos, pero tamén para iso, desde o Goberno, teñen que deixar de desprezar a man tendida que ofrecemos ao longo destas semanas e teñen que deixar atrás o oportunismo e a prepotencia que lles leva a ignorar todas as propostas que levamos posto sobre a mesa. Nada máis e moitas grazas. Gracias, señora Pontón.